Esperamos que en breve pois acaben co que é o vaciado, que prácticamente xa está, se poda retirar a estrutura que está soportando, unha vez que se afiancen ben pois os paramentos exteriores, se poda retirar a estrutura que está afeando toda esa zona e tamén dificultando pois un pouco o acceso á zona da pista da Xesta. Esperamos que en breve se poda retirar. Aínda que falta moito para a súa recuperación integral, para o que é necesario tamén conseguir máis fondos, o Executivo muradán estuda xa os posibles usos futuros deste emblemático edificio. Unha das posibilidades que cobra máis forza é convertelo en auditorio. O uso, en principio, que ten destinado pois é unha construción dun auditorio. Isto que se programou pois é unha primeira fase desa obra, que consiste en sanear os paramentos exteriores da edificación e, sobre todo, en evitar que seguira derrumbándose, porque, bueno, desde que se empezou este proxecto hasta ahora mismo, pois xa o edificio non era o que era. Quer dizer que a obra tuvo bastantes dificultades, posto que a programación que había feita ainda que tiña a cuberta colocada, e a cuberta caeu xa ao longo, en ese espacio de tempo a cuberta derrumbouse. Entonces a obra presentou pois algunha dificultade a maiores porque o estado do edificio xa non era o que se preveía no momento de iniciar a obra.